As premonicións de morte, a capacidade de ver ou presentir que teñen determinadas persoas, é un dos fenómenos sobrenaturais máis estendidos en Galicia. E segundo di a tradición, as que teñen este don se coñecen como corpos abertos. Son persoas que adoitan atoparse con veciños ou familiares que deixaron este mundo no mesmo momento de aparecerse ou incluso antes, pero lonxe do lugar onde se atopan. Da igual se viven nunha aldea, nunha vila ou nunha cidade, porque estas premonicións acontecen cando menos esperan e quedan gravadas para sempre na vida dos protagonistas. Son moitos os casos de persoas que pouco despois de falecer se presentan ante os seus seres queridos. E na maioría das ocasións, a mensaxe que transmiten é sempre a mesma, que se encontran moi ben no outro lado, no alén, e que, por suposto, hai vida logo da vida. E doutra banda, é, dende logo, moi sorprendente que en moitos destes casos os aparecidos se presenten ante os seus seres queridos cunha idade na que estaban ou tiñan plenas facultades físicas e mentais cando vivían, que o fagan da cintura para enriba, que vayan ataviadas como o adoitaban facer en vida, e que ao seu redor se distinga unha especie de halo luminoso. Noutros casos, eses falecidos se presentan ante os seus seres queridos, ante os seus familiares, ante os seus amigos, simplemente para dicer que acaban de morrer fai moi poucos minutos. Lembro un caso que seguín no seu momento. Os protagonistas eran un mozo e unha moza, unha parella de noivos, que camiñaban pola cidade da Coruña, concretamente pola rúa de Santo Tomás. E de súpeto viron nun autobús o avó da moza. Aquelo sorprendeulles moitísimo, porque o avó desta moza vivía nunha aldea preto de Santiago de Compostela, o seu avó era xa moi maior, estaba tamén moi mal de saúde. O caso é que cando a moza chega á súa casa, o seu pai abrelle a porta e dille: acaban de chamar da aldea fai uns minutos e o avó acaba de falecer. Ás veces a intención destas premonicións é outra moi distinta, como se aqueles que xa se foron volvesen para facer unha última petición. As aparicións de persoas falecidas son interpretadas moitas veces como que veñen a dar un último adiós, como que veñen a saldar algunha débeda ou incluso que veñen a transmitir algunha información ou pedir algunha misa. É por ese motivo que moitas veces nos lugares de aparicións ou en cruces de camiños onde solen ser frecuentes estas aparicións se construen ou ben cruceiros ou petos de ánimas para esconxurar ou incluso calmar as persoas falecidas. Normalmente, estes sucesos prodúcense, como xa dixemos, cando menos esperan. A persoa que o experimenta xeralmente non viviu episodios similares con anterioridade. De aí a incomprensión, a extrañeza, o non saber que está a acontecer. A principios dos anos 70 eu vivía con mis pais aínda, era un rapaz. Iso foi, me acordo que era no mes de xullo, agosto, máis ou menos. Estaba dormindo e de repente desperto, e miro o despertador, eran as 6 da mañán. Me acordo que eran as 6 menos 3 minutos, máis ou menos. Despertei, cando eu son bastante dormilón, eu sempre me levantaba máis tarde, pero despertei de repente, non sei por que despertei. En ese momento, ese intre, cando desperto, vexo que entra pola porta como unha luz extraña, unha luz como unha luz rara, unha luz como amarela, un color amarelo, así en forma de rayos. Entón, claro, me incorporo na cama, entón vexo a ver onde viña a luz. Nese momento miro para a cociña porque a miña habitación daba un comedor e pois do comedor estaba a cociña enfrente. Entón me incorporo e vexo unha sombra, unha silueta dun home moi alto, o sea, non sei se era un home ou unha muller, pero era unha silueta moi alta. Entón eu pensei se a maior había sido mi pai, que se había levantado para preparar o desayuno. Entón nese momento salto da cama e chamo: papá.
en ese momento a sombra se desplaza por unha esquina da cociña. Claro, me levanto, vou á cociña e non había nadie. Pero o que sí había era un cheiro no aire, un cheiro así como a pólvora queimada, un cheiro rarísimo. Entón, claro, eu fui a unha habitación dos meus pais, desperto o meu pai, o pobre, e lle conto, mira, papá, me pasou isto. Entón, o meu pai me dixo, posiblemente estaba soñando, non estaba soñando. Foi, mira, entón o meu pai se levantou comigo, foi á cociña, non había nadie, pero tamén notou o cheiro que había no aire, un cheiro, e entón me preguntou se había queimado algo. Dice, mira, eu non queimei nada. Miren esta sombra, me despertei, miren esta extraña luz que entraba pola porta da habitación, e vin esta silueta, esta sombra, e o cheiro este, que non sei, un cheiro a queimado. Entón o meu pai quedou extrañado, e bueno, quedou así a cosa, e logo a mañá seguinte, sobre as 9:00 da mañán, escoitamos que no cuarto piso estaba a policía, e no cuarto piso onde vivía eu, nos vivíamos abaixo no primeiro, e isto era no cuarto, vivía un matrimonio sin fillos, era un señor moi alto, non tiña fillos, era un teniente coronel retirado do exército, e entón o meu pai me contaba que ese señor me quería adoptar cando era pequeno. Me dicía, mira, Vitoriano, eu quero adoptar o teu atono. E eu, pero como, si, é meu fillo, pero ti tes máis fillos. Como vas a adoptar a meu fillo que é meu? O sea, no, é que a ver, que todo me encanta, nos queríamos, non temos fillos e tal, pero como vamos a adoptar a meu fillo, non? E logo, bueno, pues aí a cosa que, según o forense, ese señor se había pegado un tiro, e a muller ás 9:00 da mañán, que foi ao cuarto do baño, estaba ali, se había dado un tiro na cabeza, solamente karma reglamentaria que tiña ele. Según parece ser que foi, según os forenses, que foi sobre esa hora da mañán, sobre as 6 menos algo, cando ele se había pegado un tiro. E ese señor era moi alto tamén, o sea, que coincidiu nese momento a sombra que eu vin cando ele se había pegado o tiro. O sea, unha cosa extraña, ¿no? Porque hoxe día pasaron tantos anos que ainda me quedo esa cosa e ese recordo tan raro, unha cosa que non sei, eso si en medio ten unha explicación, os expertos, a mellor, nesos temas que poden dar unha explicación, porque é unha cosa rarísima, non? O que pasou nese día. Hai ocasións nas que estes sucesos veñen precedidos por outros fenómenos, como a aparición de luces na casa do falecido, golpes na porta do fogar, ou un cheiro a cera que percorre o lugar onde se vai a producir a morte. Estes elementos adoitanse interpretar como sinais das premonicións, pero hai máis. Fai anos, meus pais viviron unha situación un tanto extraña, foran visitar a miña bisaboa, que estaba, pois, entopaba mal, era maior, e de camiño e volta a casa eu recibín unha chamada da tía da miña nai comentando que lle avisáramos pais que a miña bisaboa acababa de morrer. Nese intre, meus pais estaban de camiño, de volta, eles non sabían que había morto. Cando chegaron a casa, noteinos moi alterados, e lles preguntei que pasaba, non se me ocurriu ni siquiera decirles nese momento que miña bisaboa había morto. Eles me comentaron que estiveran a punto de ter un accidente porque había pasado algo moi extraño con un páxaro raro, non? E meu pai me comentou que un páxaro enorme, moi grande, casi prácticamente coas alas extendidas do tamaño do parabrisas do coche, se lle cruzou, saiu do seu lado esquerdo da carretera, se lle cruzou diante, incluso chegou a rozar co parabrisas do coche e saiu polo outro lado, polo lado dereito, contra unha zona de monte, unha zona tamén que teña aí uns muros de terra, e o páxaro literalmente se desintegrou, desapareceu. Viñan moi nerviosos por eso, porque non sabían o que había ocorrido, e eu, pois, lle comentei, oye, mira, que cando me estás comentando, cando me dices que sucedeu eso, chamou a miña tía para dicir que a bisaboa había morto. Meu pai o interpretou nese momento, dixo, claro, interpretou algo así como que era que a miña bisaboa, en forma de páxaro, de alguna maneira, pois se había pasado diante deles para despedirse.
Esta historia me aconteceu no ano 2000 mentres estudiaba un máster de xornalismo en Bilbao. Eu collera un piso con 2 compañeiros de Valladolid, era unha casa antiga, estivemos ali vivindo un tempo, ademais era un precio bastante económico, e bueno, estábamos intensamente dedicados a ese máster, a comentar novas, a comentar aspectos de fotografía, de redacción, de televisión. Hai unha tarde na que estábamos debatindo unha temática política que tiña que ver coas correntes do socialismo vasco. Nun momento, pois, nos empezamos a encender un pouco na conversa, a subir un pouco o tono de voz, e cando estábamos en plena discusión, escoitamos 3 fortes golpes na porta. Pum, pum, pum. Nos quedamos un pouco sorprendidos, nos quedamos algo asustados, sobre todo porque na xente nese barrio había bastante movimento a Berchale, non? Pensamos que quizáis alguén se podía molestar por aquilo que estábamos dicindo, entón fomos con bastante prudencia e medo a abrir a porta a ver quen estaba chamando. Cando abrimos a porta non había ninguén. O ascensor estaba xusto onde o habíamos deixado hai pouco, acabábamos de entrar no chan, no piso, e non estaba, o ascensor non se movera dai. Tampouco había ninguén subindo, baixando as escaleiras arriba e abaixo, porque revisamos todo. Nos relaxamos un pouco máis, continuamos a conversa, iso sí, nun tono máis moderado, e de repente volvemos a escoitar, pasados uns minutos, pum, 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 3 golpes na porta. Volvemos a comprobalo todo e non sabíamos quen era, non veíamos a ninguén nas escaleiras, nin no ascensor, que tampouco se movera desde entón. Entón, bueno, volvemos outra vez a retomalo todo e volveu a pasar todo isto 2 ou 3 veces máis. Ao día seguinte, cando baixábamos de novo para o noso curso, para o máster de xornalismo, atopamos unha esquela dun veciño deses pisos que se chamaban as casas do Xadrez, estaban no barrio de Santucho, pois atopamos unha esquela mortuoria dun veciño. E, bueno, nos quedamos coa historia. Mira, hai unha esquela aquí, bueno, non sabemos que pasou, pero, bueno, había moita xente maior, probablemente morrera alguén, e non lle dimos maior importancia. Pasaron uns días, eu estaba nese momento só no piso, estaba na cociña, estaba preparando a cea, volvo a escoitar nunha ocasión 3 golpes na porta do patio da cociña. Pum, pum, pum. Outra vez, isto era todavía máis extraño, porque o patio da cociña só que había unha persoa, non tiña escaleiras de acceso, nin para arriba, nin para baixo. Bueno, eu pensaba, digo, igual algún amigo, algún compañeiro do piso está facéndome unha broma, pero nese momento entran pola porta os meus 2 compañeiros e cando lles conto a historia se quedan tan sorprendidos como a min. Como é a cousa? Que a partir do día seguinte volvemos a ir para o curso pola mañán e miramos a porta de entrada do edificio e outra esquela de outro veciño que tamén finara. E xa empezamos como a mosquearnos un pouco, non? Digo, bueno, pois tamén é casualidade que cada vez que escoitamos os 3 golpes aparece unha esquela aí na porta de entrada. A ver, o que digo, había veciños moi maiores, pero bueno, aí estaba a historia. Logo, máis adiante, falando desta historia, pois me comentaban tanto César como Ricardo que les escoitaran tamén nalgúna ocasión ruidos, golpes na ventana, que este era bastante máis raro, isto lle pasou a Ricardo, na ventana exterior da vivenda, o sea, que daba a rúa, que aí non había quen se colgara de eso, como non fose Spiderman, non? Que tampouco lle atopaba ninguna explicación. Cando xa rematábamos o curso, estábamos falando coa dueña do piso, lle comentábamos esa historia, mira, todo moi ben, pero nos pasaba isto de vez en cando, ela, pois así, con un riso un pouco nervioso, di, bueno, non vos dixen nada, pero cando vos aluguei o piso, a inquilina anterior que tiñamos, pois ela se aforcara ali. E nos quedamos como bastante fríos, non, co tema. A ver, non sabemos o que pasou ali, non necesariamente unha historia extraña ou paranormal. É posible que realmente houvese veciños que nos quixeran gastar alguna broma e que ademais fosen moi hábiles e moi inteligentes. É posible que nos estivéramos algo sugestionados e todo o que acontecía no piso o interpretáramos por ese lado, ou é posible, por que non, que ocurrira algo extraño ali. Estes fenómenos, que ben parecen doutro tempo, continúan producíndose aínda hoxe en día en moitas poboacións galegas. Hai xente que sabe cando alguén chama a súa porta, e non sempre son persoas vivas. Ocorreu fai 3 anos, máis ou menos, unha noite, sobre as 4 da mañán, baixei á cociña, escoitei un ruido, e ao darme a volta, vin un rapaz joven
cerca da chimenea. A medida que me iba acercando, o rapaz desapareceu. Subín arriba, outra vez á habitación, intentei dormir, como non era capaz, volví a baixar á cociña, e entón vin un home que nun primer intre parecíame o meu tío, un home que vivía moi lexos dali. Extrañoume que podese estar ali na cociña. Ao acercarme tamén desapareceu. Esa noite soñei toda a noite con el, que estaba nunha tumba, que me decía cousas. 2 días máis tarde, máis ou menos, morreu. Estaba enfermo de cáncer e ninguén o sabía. Golpes nas portas, presenzas descoñecidas, figuras aladas que anticipan a morte. O mundo das crenzas, para moitos, non é máis cunha superstición. Pero ás veces a superstición non pode explicar os sucesos que viviron tantas persoas. Para elas son absolutamente reais, como reais son os avisos de traxedia que parecen traer. Hai persoas nas que unha experiencia destas, unha premonición da persoa que va a falecer, só lles pasa unha vez na vida. Sin embargo, hai outras persoas que teñen unha sensibilidade moi especial e isto repítese a lo largo da súa vida. Son capaces de ver e predecir que estas persoas que van morrer ou ter sinais ou avisos de persoas que están a punto de falecer. Ocorrime unha tarde ao entrar na casa da miña avoa, que viña co meu mozo, e ao mirar para o salón vin unha rapaciña pequena, vestida de blanco, descalza, co pelo loiro, estaba como moi contenta de verme. Intentaba como baixar do sofá. Debía de ter como uns 6 aniños. Eu asusteime moito. Ao día seguinte o contei ao meu tío para que supise o que había visto. Os poucos días volvín a vela na habitación, estaba xogando, correndo, cando me veu, parou, como que viña hacia min, eu botei a correr, volvín a contarse ao meu tío. Outro día a vin na miña casa. Estaba no xardín, tamén correndo, xogando, e tamén cando me veu quería vir hacia min e eu escapei. As 5 días ou así, ou 6 de todo isto, entereime de que a miña tía estaba na UCI, pola descripción que lle fixen a miña avoa, decía que parecíaselle moito a miña tía de pequena. A nena, tanto na casa da miña avoa como na miña casa, non tiña por que estar, porque na casa da miña avoa non vive ninguén. E na miña casa, en eses intres, só estaba eu. Non había ninguén. Era a mesma rapaciña, vestida igual, co mesmo cor de pelo, o mesmo vestido e tamén descalza. Sempre con unha actitud moi feliz de verme, pero non era ninguén que hubiese visto antes. Como vimos, as premonicións de morte pódense chegar a manifestar de diferentes formas. Mesmo parecen posuir a súa propia linguaxe de símbolos, que só uns poucos son capaces de interpretar. E son precisamente estes poucos os que en maior ou menor medida sofren esta especie de don. Porque cando algo así o experimenta moita xente, a casualidade desaparece. E moitos prefiren guardar silencio. Ás veces non queda outra opción que calar, porque os afectados xa máis entenderían que se lles anunciase a súa propia morte. Calar e deixar que os demais pensen que se trata dunha simple superstición, dunha fábula antiga que os avós contan aos netos a carón da lareira. E así, ata que outra porta volva a soar 3 veces.